quepo na chaqueta. Bueno. Benvidos a Chimpo Arriba, o concurso da Televisión de Galicia con un bote histórico, nada máis e nada menos que 3 millóns de euros. Oíron ben, 3 millóns de euros, bote o que Amancio Ortega chama calderilla. Imos a coñecer os concursantes. Aquí temos a Loli de Fisterra. Benvida, Loli. Cantos programas levas con nós, Loli? Xa levo aquí 178 programas. Estaba eu aquí antes cos chansos. Son programas, son programas. Pois hoxe, e só hoxe, vas poder gañar o bote do Chimpo Arriba. Lista para coñecer os teus rivais, Loli? Pois presentamos xa Toño Chimpo e Amparito Arriba. Benvidos, Toño Chimpo e Amparito Arriba. Sentidevos como na casa, vale? Paco, como que Toño Chimpo e Amparito Arriba? Pero chámanse igual co programa. Loli, por favor, son casualidades da televisión, vale? Comezamos ca proba de velocidade. Xogamos por 3 millóns de euros. Primeira pregunta. Como se chama o célebre avó da familia dos Chimpo Arriba? Amparito pulsa primeiro. Amparito, como se chama o célebre avó dos Chimpo Arriba? Dígose, José María. Iso é correcto. Moi ben, Amparito. Paco, acabas de preguntar polo seu pai. Casualidades da televisión, Loli. Xa sei que estás xogando por 3 millóns de euros, pero tranquila, vale? Seguinte pregunta. En 2010, a selección española gañou o Mundial de Sudáfrica. En que lugar celebrou a vitoria a rapaza pequena dos Chanzo Arriba? Tempo. Toño pulsa primeiro. En que lugar? No bar Xa Tomé da Cañiza. Iso é correcto. Moi ben, Toño. Chanzo Arriba. Toño, non pasa pa aquí que te vai explicar un rollito. Paco, estás de broma, non? Non, Loli, foi no bar Xantomé, nunha das mesas das esquinas. Estás de preguntando pola súa familia. Como van a saber eu eso? Son preguntas de cultura popular, Loli, hai que sabelas. A próxima pregunta rara eu marcho pa casa. Vale, Loli, calma, que ainda hai máis oportunidades, vale? Veña. Seguinte pregunta. Cantos apóstolos aparecen no pórtico da gloria da Catedral de Marquetería que fixo Toño Chimpo en clase de plástica? Tempo. Moi ben, Amparito, pulsa primeiro. Amparito, cantos apóstolos aparecen no pórtico da gloria que fixo teu home en clase de plástica? 13. Correcto. E aínda por encima lle mete un apóstol máis. Estás de preguntando cousas da súa familia, eu non xogo máis, isto está todo amañado, Mira, imos facer unha cousa. Eu quero o meu carto, Mira, espera, imos facer unha cousa. Produción, podemos borrar todo o que temos e empezar de novo? Quedas contenta así? Quedas así? Contenta, Loli? Isto Pablo Moto non che fai no hormiguero, Mira, A ver, va. Pídoche perdón, porque estou moi nerviosa, hai moitos cartos en xogo, perdón. Vale, non pasa nada, pero isto é o meu programa e quero que salga todo ben, vale? Bueno, estamos, compañeiros. Veña, va. Adiante, cabeceira. Benvidos a Chimpo Arriba. Hoxe xogamos por 3 millóns de euros. E para iso temos aquí a Loli de Fisterra, a nosa concursante máis bella. Dice veterana. Oh, Dios mío, bendito.
Estás preparada para contestar a primeira pregunta, Loli? Por 3 millóns de euros, que acontecemento tivo en vilo a sociedade española o 23 de febreiro de 1981? Loli, pulsa primeiro. Sabes que acontecemento tivo en vilo a sociedade española o 23 de febreiro de 1981? O 23 de febreiro do 81, non? O 23F do 1981, non? Xusto, por 3 millóns de euros. Que pasou o 23F, Loli? O golpe de estado de Tejero. O golpe de estado de Tejero. Non! O 23F... Perdón, Amparito, O 23F foi a comunión de Francisco Chimpo Arriba. Como que a comunión de Francisco Chimpo Arriba? Aquí vos quedan os cartos. Esto está todo mañá. Eu marcho para a casa. E me boto fora de todo. Loli, pero non marches. Bueno, amigos, algún día tiña que pasar. Moitas gracias unha noite máis por estar aí co voso presentador favorito, Paco Chimpo Arriba. Boas noites.